O Goberno municipal xa anunciara que este ia ser o mandato dos barrios. E por iso, co obxectivo de estender o modelo de cidade a todo o concello, estás a elaborar un plan de obras no entorno de Eduardo Pondal. Un plan que se pode dividir en 3 partes. A primeira, a rúa Otero Pedrallo. Nesta zona rexistrouse o pasado ano un ferido grave nun atropelo. O motivo, segundo o Concello, a falta de medidas de calmado de tráfico. Así que para solucionar este problema, o Goberno instalará nesta zona pasos sobrelevados. Os lombos teñen que axudarnos a que se poida atravesar a rúa, que agora mesmo é complicado, sobre todo diante do albergue de peregrins. E xa que vamos a ese punto, hai un par de edificios en frente do albergue de peregrins que non teñen beira rúa diante. E os veciños, digamos, quedan guillados polos coches que lles aparcan na porta da casa. Outra das zonas nas que traballará o Goberno municipal será a pasarela de 12 de novembro. Aquí construirase unha beira rúa co obxectivo de garantir os circuitos peonís entre a Rúa das Hortas e a Rúa da Estrada. Eu creo que vai ser máis unha zona de estancia. De feito, barallouse xa ao final do anterior mandato a posibilidade de que a zona de paso fose por dentro da pasarela e ao final descartouse, é moito mellor así, e dentro quedará unha zona de estancia para os veciños. O Concello centrarase tamén no entorno da praza de Ponte Boleira. O Goberno municipal detectou que nesta zona hai dificultades no tránsito peonil e para solucionalo ampliaránse as beirarrúas e estudarase a posibilidade de poñer unha plataforma única na Rúa da Cortidoira. Por último, rehabilitaránse de maneira integral tanto a travesía de Eduardo Pondal como a Rúa da Moa. Esta última podería quedar, ademais, exclusivamente para tráfico peonil. As beirarrúas son extraordinariamente estreitas, son rúas que teñen, algunhas son difíciles porque son moi empinadas, pero as beirarrúas son extraordinariamente estreitas e algún cambio hai que facer porque agora a saída va a ser obrigatoriamente en sentido Vigo, digamos. Unha vez que se soben esas rúas, quedan as dúas para arriba e saída para atrás. Se vos fixades ali, hai que retocar as beirarrúas para poder facer iso con certa comodidade, tanto para os peóns como para os vehículos. O Goberno municipal está elaborando os proxectos para poder empezar a solucionar todos estes problemas nas vindeiras semanas. O obxectivo é que a finais de ano a maioría deles estean adxudicados.